Bos días. Imos comenzar a xornada que a Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega dedícalle este ano a Mabel Rivera. Ten a palabra, en primeiro lugar, María Xosé Agra Romero, coordinadora da Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega. Bos días en esta mañán chuviosa e disculpas por ter esta demora por razóns dos medios. E imos comenzar esta xornada Mabel Rivera Escénicas cando se cumpre un lustro do inicio dunha actividade como esta da Comisión de Igualdade que ten por obxectivo fundamental dar a coñecer e difundir o traballo e as achegas das mulleres aos diferentes sectores da cultura galega. Hai que ver que asiña pasa o tempo para unhas cousas, malia para outras a lentitude roza mesmo o aborrecemento. Hoxe tócalle as artes escénicas, tendo como centro a Mabel Rivera, que está aquí con nós, na súa vida tan atarefada, temos que agradecerllo e que nos produce unha inmensa alegría e a quen damos a nosa especial benvida, así como a todos os relatores e relatoras que participarán en esta sesión. Ábrese o telón. No centro do escenario, en primeiro plano, atopamos un director. Ao seu carón, pola dereita, un dramaturgo, un autor, un escenógrafo. Pola esquerda, sitúanse un deseñador de vestiario, un deseñador de iluminación, un produtor, un distribuidor. Xusto detrás, no centro, atopamos un número importante de actores, varóns, acompañados dunhas poucas actrices, en un segundo plano, ao fondo e distribuídas por todo o escenario, arredor do conxunto de homes descritos anteriormente, aparecen unha gran cantidade de mulleres, a maioría xoves, que desempeñan diferentes funcións. Moitas actrices, algunhas directoras, poucas dramaturgas e autoras, menos escenógrafas e deseñadoras de iluminación, unha presa de axudantes axuntas, de sastrería e maquillaxe. Algunha distribuidora, xestora cultural e axudante de dirección. Esta é unha imaxe que nos podemos atopar con bastante frecuencia se observamos con atención a escena contemporánea actual. Este é o panorama das artes escénicas a día de hoxe, segundo Isabel Veiga, actriz e investigadora teatral, que describe no seu texto Mujeres desenfocadas, desequilibrios de género nas artes escénicas, nun informe do Ministerio de Mulleres sobre mulleres e cultura e políticas de igualdade. Sobre as mulleres e os enfoques e desenfoques nas artes escénicas pode verse este documento e tamén polo que respecta ás artes escénicas en Galicia, o informe As artes escénicas en Galicia, situación e perspectivas da sección de música e artes escénicas do Consello da Cultura Galega, recentemente feito. O que hoxe nos convoca aquí, precisamente, xira arredor das mulleres nas artes escénicas en Galicia. A Comisión de Igualdade concibe esta xornada como un espazo de visibilización, de transmisión de coñecimento, de reflexión e debate xuntamente coa elaboración dunha cartografía para o álbum de mulleres, o noso punto de documentación digital e que tamén será hoxe presentado. No álbum de mulleres están recollidas as biobibliografías de mulleres pioneiras e sobranceiras do ámbito das artes escénicas. Amparo Albajar, Josefina Blanco, María Casares, María Boga, Maruxa Villanueva, Abella Otero ou Marisa Vilar de Francos, que fixo algunhas incursións. E, como non, Marisa Soto, quen crea con Rosa Álvarez e Mabel Rivera unha compañía teatral. No caso de Mabel Rivera, achámonos ante unha figura indispensable para dar conta da conformación das artes escénicas en Galiza, para chegármonos a máis de 30 anos da nosa historia recente, da man dunha das súas máis activas protagonistas e pertencente a ese grupo de mulleres valentes. Non se trata, e sempre o sublinhamos, dunha homenaxe no formato usual, por máis que a trayectoria profesional de Mabel Rivera sobradamente o merece. Diríamos que o que nos ocupa e preocupa é o papel, o lugar das artes escénicas nunha sociedade democrática, na formación e conformación dunha cidadanía plural e democrática, e iso é impensable, imposible, sen as mulleres. En Grecia, ábrese o telón, é sabido. O teatro xorde e ten un gran esplendor que a democracia ateniense, en particular a traxedia,
está estreitamente unida á novidade da cidade democrática, como nos din os seus estudosos. Non obstante, as mulleres están excluídas da autoría e da representación. Son as máscaras as que aparecen en escena. Así mesmo, están excluídas da vida política da polis democrática. Non son cidadáns. Mentras que, iso sí, os textos están inzados de ficcións e pretextos que sustancian as representacións da alteridade do plenamente humano, amosando a esencia e os perigos do genus guinaicó femenino. O telón volta a abrirse no ilustrado século XVIII. As comedias e outros xéneros menores van tomar o primeiro plano. En Francia, o teatro consegue, en palabras de Mauro Armiño, na súa introdución á paradoxa sobre o comediante Cartas a dúas actrices, de Diderot, un estatuto de manía privilexiada por enriba do resto das artes. Para uns ilustrados será un asunto de reflexión moral, para outros sinala un exercicio literario. Alambert, Rousseau, Voltaire, Sade e, de novo, as mulleres, as actrices agora en escena. Loítase contra a censura, debátese sobre se é a cabeza ou a sensibilidade, a emoción individual do actor o que debe intervir, se é algo aprendido con esforzo ou con traballo, se é froito do xenio e da inspiración do momento dun individuo, se hai que buscar o natural ou non. Pénsase sobre a arquitectura do escenario, sobre a relación con e a formación dos espectadores. En definitiva, os problemas que suscita un novo imaginario e as comediantes no centro do mesmo. Para Rousseau, nada de teatro, nen tragedias, nen comedias, nunha sociedade corrompida e corrupta. As mulleres no escenario son a súa exemplificación, a do artificio, as malas artes, que levan a que os xoves confundan a vida co escenario. Ou, defendendo o teatro, podemos ver os consellos de Diderot a Mademoiselle Jodin, actriz, tras soster que sería ridículo propor a unha muller de teatro a moral das capuchinas do Marais, dille: con unha actitud honesta, decente, reservada, con el lenguaje de unha joven educada, aparta uno de sí todas esas familiaridades insultantes que la opinión, por desgracia demasiado bien fundada que se tiene de una comediante, no deja casi nunca de invocar, sobre todo por parte de estúpidos y gentes maleducadas que no escasean en ningún lugar del mundo. Haceos la reputación de una criatura buena y honrada. Quiero, por supuesto, que os aplaudan, pero aún preferiría que presintiesen que estáis destinada a otra cosa que a subir a un tablado, y que sin saber con exactitud la serie de sucesos penosos que os ha llevado a ellos, os compadeciese. Tampouco ten que extrañarnos que Mademoiselle Jodin, ao abandonar os escenarios con 33 anos, comence en París unha nova vida como filósofe e ardente feminista, dirixíndose pouco antes de morrer, en 1790, á Asamblea Nacional da Revolución para apoiar a participación das mulleres no corpo legislativo baixo o nosoutras tamén somos cidadáns. Se miramos de novo a apertura do telón co que comenzamos, temos en boa medida os problemas que nos preocupan nun momento de profunda crise, de generalización da precariedade das novas tecnoloxías, quizás ante o xurdir dun novo imaginario. Outra volta, pois, para pensar e debater sobre as artes escénicas e a democracia, da conformación e formación dunha cidadanía plural e democrática. E as mulleres, unha vez máis no centro, agora con voz propia. Ao longo do día e a través das distintas sesións da xornada, teremos oportunidade de ir fiando e desenfiando estas e outras cuestións que poidan xurdir desde o achegamento a trayectoria vital e profesional de Mabel Rivera, desde a reflexión e tamén por descontado das emocións, das lembranzas e da esperanza. Isto podería aplicarse non só ao teatro, sino ao resto das artes escénicas e musicais. As reflexións serían igualmente válidas. A Comisión de Igualdade agarda que sexa un día alegre e productivo, agradecendo moi especialmente a Mabel Rivera que comparta hoxe con nós as súas experiencias e vivencias. Tamén a Comisión de Igualdade ten que facer constar o seu agradecimento á parte da técnica do Consello, María Mariño, ás coordinadoras da xornada, Ima López Silva e Dolores Vilavedra, e aquelas diferentes entidades
e persoas externas ao Consello da Cultura Galega que colaboraron na cartografía. Vou a citalas para que quede constancia. Mabel Rivera, Francisco Oti, Gonzalo Rodríguez, Compañía de Radio e Televisión de Galicia, Centro Dramático Galego, Mediaset, Actúa, Revista Cultural da AISGE, Compostelán, Festa da Palabra Silenciada, Grial, Revista Galega de Cultura, Revista da Academia Galega do Audiovisual, diariodeferrol.com, Faro de Vigo, El Ideal Gallego, La Opinión, El País, Sur, Vieiros, Radio Voz. Agradecamentos tamén ao personal do Consello da Cultura Galega que participou na posta en marcha desta xornada e na realización da cartografía Mabel Rivera Torres no álbum de mulleres. Miguel Alonso Fachado, Rosa Neiros Díaz, Aurora Fernández Díaz, Manuel Gago Mariño, Anxo Sumai García, Irene Gómez Menéndez, Susana Guitar Novo, José Lens Bruña, Teresa Navarro Quinteiro, Beatriz Pérez Mosquera, Begoña Tajes Marcote, Prudencio Viveiro Mogo. A todos eles, en nome da Comisión de Igualdade, queremos agradecerlle que esta xornada e o que queda desta xornada a través da cartografía e do álbum, como vemos, é froito do traballo de moitas mans. Gracias a todos e agardamos que sexa unha xornada boa, a pesar do tempo de manifestacións e outras variantes. Gracias. Ten a palabra Massimino Zumalave, coordinador da sección de Música e Artes Escénicas. Eu creo que está conectado. Bos días, señor vicepresidente, María Xosé, señoras e señores. O primeiro que se me ocurre que temos que felicitar a Mabel Rivera porque se lle adique esta xornada. En segundo lugar, teño que manifestar a miña ledicia porque creo que o premiar a Mabel Rivera premiase e recoñécese unha profesión. Este recoñecemento á importancia das artes escénicas parece moi importante porque as artes escénicas forman parte da cultura ou, se queren, das culturas europeas e non europeas. E creo que, ademais, o Consello da Cultura Galega tivo sempre unha gran sensibilidade ao mundo das artes escénicas. Fai anos, na época en que o presidente do Consello era Carlos Casares e o coordinador da sección de Música e Artes Escénicas era Ramón Castromil, dun estudio de negociacións, moitas conversas cos responsables de institucións políticas e locais, xurdiu a Escola de Arte Dramático, a Escola Superior de Arte Dramático, que ten a súa sede actualmente en Vigo. Pero é que actualmente o Consello, con unha equipa que coordinou Manuel Vieites, acaba de rematar un informe que foi aprobado na última sesión do plenario, que está en vías de se publicar. O sexa que tamén na época de Ramón Villares o teatro sigue sendo moi importante para o Consello. Eu creo que isto é así porque as actividades escénicas son actividades que exceden o que é o tempo de ocio, de lecer, de entretenimento. As artes escénicas poden levarnos moi ben ao mundo do pensamento, da reflexión e incluso ser un instrumento delicadísimo para coidar e mimar unha lingua como é a nosa. No que leín na xornada de presentación que firman Dolores Vilavedra e Inma López Silva, quedoume ca idea de destacar algún papel que teñen que desenvolver as mulleres como papel de loita e de rebelión. É un pouco como unha especie de seguir aquela estela que nos presentan os clásicos dos que falaba María Xosé Agra, un Prometeo que quere revolucionar o mundo. A min esta reflexión sobre o moito que aportan ao papel da nosa cultura e do arte en xeral, os roles femeninos, eu que son músico, pois as artes escénicas penso inmediatamente na ópera. O importante que son para nós as referencias de pensamento que hai detrás de Electra, de Isolda, de Medea, de Salomé, de Norma, da Margarita, do Fausto de Goethe, ou incluso da muller silenciosa
que puso en música Richard Strauss. É dicir, que os clásicos gregos, Oscar Wilde, Hofmannsthal, todos estes aportáronnos desde o teatro unha importancia sobre ese papel de rebelión e de forza que desenvolveron moitas veces as mulleres. Incluso un compositor galego, que é Roxelio Groba, nunha ópera inédita, que todavía non se estreou, esperemos que algún día se leve a cabo, fixo sobre María Pita, que titula La fuerza de la libertad. Isto algún día, ao mellor, as podemos escoitar. Eu creo que nunha actriz como Mabel Rivera pódense destacar sempre, ao mellor isto é o que xurde ao longo desta xornada, aspectos profesionais e aspectos humanos. A min sempre me chama a atención ese punto no que a actriz está no seu camerino preparándose para salir, é dicir, esa preparación exterior, esa caracterización con vestuario, con maquillaxe, con todo isto. Pero moitas veces esquecemos a preparación interior, esa preparación humana, ese enriquecimento que chegar a asumir un papel xente do mundo das artes escénicas que vexo aquí, actores, actrices, o saben ben, iso é traballo de días, de meses, ás veces de toda unha vida. Pero interésame tamén esa outra imaxe no momento en que esa actriz despréndese do vestuario, da maquillaxe e volve á súa vida personal, pero enriquecida pola reflexión e pola representación que ven de facer. Está claro que de Mabel Rivera hai un amplo currículum, basta ver a páxina de internet, a cantidade de actividades desenvolvidas no teatro, na televisión, no cine, incluso colaborando como narradora coa Orquestra Sinfónica de Galicia, polo que puiden ver. Claro, esta profesionalidade gústame moito a min que, repito, son un músico e que ás veces pareceme que está pesando demasiado, algunhas veces, simplemente eses rostros que dan ben na cámara, pero que non vexo esa profesionalidade, ese saber decir, ese saber moverse, ese saber actuar. Para ir rematando, pensando no que lles iba a contar no comezo desta xornada, lémbrome da escena casi final do Fausto de Goethe, no que, cando morre Margarita, Mefistófeles, e non quero facer ningún paralelismo con Mefistófeles e a comisión que dá este premio, pero Mefistófeles di, foi xuzgada, e inmediatamente desde o ceo escoitas unha voz que di, está salvada. Eu creo que Mabel Rivera foi xuzgada, está salvada, está máis que destacada, entonces só me queda cos meus parabéns, darlle as grazas polo moito que xa aportou e darlle xa as gracias por anticipado polo moito que vai seguir aportando. Moitas gracias. Doña María Xosé Agra, don Maximino Zumalave, coordinadores de sección e comisión do Consello da Cultura Galega, aprezada Mabel Rivera, amigos todos. O Consello da Cultura Galega, desde a súa fundación, tivo sempre moi presentes as artes escénicas como algo característico e fundamental da cultura galega, seguindo o ronsel que deixaron egrexos escritores como Cotarelo, Otero Pedrallo, Dieste, Bouza Brei, Cunqueiro ou, sobre todo, o Universal Valle Inclán. Este Consello realizou informes sobre o sector e defendeu e promoveu iniciativas para dignificar unha actividade que, se ben se mergullaba no máis fondo do noso ser e sentir como galegos, carecía do necesario tramado institucional para asegurar a súa pervivencia e promoción. En 1998, como lembrou agora don Maximino Zumalave, esta institución, recollendo anteriores experiencias e, sobre todo, o sentir maioritario das xentes da escena, publicaba un informe sobre a necesidade dunha escola de arte dramática de Galicia. Esta proposta, felizmente, foi considerada favorablemente pola Xunta de Galicia, que no ano 2005 inauguraba en Vigo un centro con esta denominación.
Mabel Rivera, a quen a Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega lle dedica este ano o seu día máis singular, é unha das máis dignas representantes deste mundo do teatro e do cine. É dicir, dos homes e mulleres que teñen por oficio transmitirnos co seu corpo, cos seus acenos, coas súas olladas, cos seus silencios, os feitos e realidades, as dúbidas e certezas, as emocións e as calmas que compoñen e definen o relato da nosa existencia. Mabel Rivera formouse como actriz nos anos 70, esa época auroral na que case nada se tiña, pero era moito o que se agardaba. Eran tempos en que agromaban as asociacións culturais e, ao seu abeiro, iniciativas como o Festival de Teatro de Ribadavia, onde xente nova como ela tentaban construir novos espazos de liberdade e comunicación. A súa carreira foi farturenta en éxitos, constituindo os personaxes que ela interpretou o máis completo e rico mostrario dos xeitos de entender a realidade dos homes e mulleres de Galicia, e, por que non, tamén do mundo. O salto ao cine e á televisión foi obrigado polas novas expectativas que se abrían para a representación dramática, e, de novo, os papéis propios dunha artista de carácter como a ela chegáronlle un tras do outro. A súa faciana pasou a ser unha presenza case obrigada do cine e da televisión galega e estatal. Persoalmente, desde aqueles tempos dos cineclubes, non deixei nunca de asistir aos cines, aínda que os últimos peches de salas en Santiago póñeno bastante difícil. Nesa longa experiencia como espectador, hai sempre algunha película que fica como referencia obrigada na nosa memoria. E teño que recoñecer que El bosque animado de Cuerda e Mar adentro da Amenábar xogaron, entre outras, ese papel. Pois ben, nas dúas películas figuraba Mabel Rivera como actriz. Remato. É este o segundo ano que teño que presidir por ausencia do presidente a inauguración desta xornada da Comisión de Igualdade. Circunstancia que agradezo, pois sempre representa un prazer e unha satisfacción homenaxear as diferentes mulleres que desde a súa profesión levan con dignidade e orgullo o nome de Galicia polo mundo adiante. Foron científicas e literatas. O ano pasado, a querida periodista Tareixa Navaza. E este ano, tócalle a recoñecida Mabel Rivera. Co desexo de que a xornada faga xustiza á homenaxeada e que toda ela sexa de proveito para todos, doulles, en nome do Consello da Cultura Galega, a máis garimosa benvida. Moitas gracias. Fica inaugurada a xornada. Bueno, bons días a todos, escoitas ben, sí, e benvidos.
Para comenzar, bueno, a mí tócame de presentar a Yolanda, encantado de conocerte. Igualmente. A min gustaríame comezar esta presentación de Yolanda con dous breves diálogos de Mary Tyron na longa viaxe do día cara a noite, do mestre Eugene O'Neill. Di Mary Tyron: como vou esquecer? O pasado é o presente, non? Tamén é o futuro. Todos nos queremos enganar, pero a vida non nos lo permite. E hoxe tamén a vida non nos vai permitir o engano, porque imos tratar o pasado coa reflexión do presente para aventurar un futuro mellor. Logo volve a dicir: ninguén pode pasar por alto que a vida lle dá. As cousas acontecen sen que te decates. Interpóñense entre o que és e o que che gustaría ser ata que rematas por non ser ti. Entón, seguindo os pasos do mestre O'Neill, para poder ser nós, é conveniente estar alerta. Debemos decatarnos do que acontece, evitar as interposicións e facerlle caso á vida, porque, como di Mary Tyron, o pasado é o presente, e o presente é o futuro permítenos creer na vida e o teatro, na vida e no teatro, porque o teatro é vida e por iso creemos nel e máis no seu futuro. E con este empeño celebramos hoxe esta xornada porque existe un pasado e un presente, o de María Isabel Rivera Torres, e tamén o de todos os que compartimos con ela a ilusión dun futuro. Dun futuro para nós, para a cultura galega, para o teatro galego que pasa hoxe por serias dificultades, non por falta de proxectos artísticos, nin por falta de compromiso cultural e lingüístico, senón, como di Mary, porque hai cousas que se interpoñen entre o que o teatro é e o que lle gustaría ser. Pero as dificultades están aí para ser vencidas, así o demostrou Mabel, que era traballadora do sector naval, pero quería ser actriz, e loitou para que nada se lle interpuxera no seu camiño, porque ela quería ser, e non se deixou enganar. Mabel é para nós o referente, a protagonista da memoria, desa memoria de vivos e presentes, na que Mabel tivo, terá e ten moito que achegar. Por iso recoñecemos nela a figura da muller na construción do sistema teatral galego, a figura da muller de mulleres que fixeron, fan e farán teatro, das compañeiras de viaxe que, como Mabel, compartiron e comparten coa sociedade vida, teatro e tempo. E para comprendermos mellor a traxectoria de Mabel, temos en primeiro lugar o relatorio de Yolanda Ogando, a quen admiramos polos seus traballos de investigación, polas súas publicacións, polos artigos compartidos, xa que a doutora Ogando é unha desas expertas en facer presente o pasado e demostrar o que iso ten de importancia na construción da nación. Estamos diante dunha muller capaz de procurar as traxectorias do noso teatro, aínda que para iso se teña que mergullar nas profundidades da lagoa onde Boisek deitou a arma do delito. Licenciada en Filoloxía Hispánica, subsección de Galego-Portugués pola Universidade de Santiago de Compostela e doutora en Filoloxía Galega, Yolanda exerce como profesora contratada doutora na Universidade de Extremadura actualmente, onde reside, e onde desenvolve actualmente a actividade docente. Desde 2007, isto poderlo comprobar porque ven xunto nas folliñas que tedes no currículum, ven moito mellor do que eu estou dicindo, non? Pero, bueno, a min toca me presentala e vou intentar resumir un pouquiño. Brevemente, porque creo que o tempo apremia, xa se gastou bastante tempo nestas cousas. Desde 2007 dedicas ao estudo das funcións nacionais do teatro decimonónico na literatura portuguesa, centrándose especialmente na figura de Almeida Garrett e a súa relevanza na historia da literatura portuguesa, traballo que tivo o seu reflexo tanto en varios artigos de investigación como no libro Almeida Garrett, Relato paratextual, con teatro ao fundo, publicado en 2009. No 2011 colabora na máis recente historia sobre a literatura portuguesa feita en España, o volume Historia de la literatura portuguesa, coordinado por María Jesús Fernández García,
onde é responsable dos capítulos adicados aos séculos XVIII e XIX. Na actualidade, a súa investigación divídese en dúas liñas principais. Por unha banda, o teatro galego, como poderemos ver, e pola outra, as tecnoloxías na didáctica da lingua e literatura portuguesas. Na primeira das vías, ten colaborado asiduamente con traballos do arquivo teatral Francisco Pillado Mayor, onde ten publicado un excelente texto que resultado da súa tese de doutoramento, que se titula Teatro Histórico, Construción Dramática e Construción Nacional, texto que se recomenda. A súa labor investigadora levouna a formar parte do equipo do proxecto de investigación Recuperación del Patrimonio Teatral en Galicia, 1882-1923, dirixido por Laura Tato. Tamén ten publicado 2 traballos sobre o teatro de Roberto Vidal Bolaño, Viaxes a Compostela, Capital e Nación no Teatro de Roberto Vidal Bolaño, e Invitación al Viaje, Galicia on the Move, Mobilidade e Estatismo no Teatro de Roberto Vidal Bolaño, editados en 2005 e 2013. A segunda das liñas de investigación céntrase nas prácticas docentes das literaturas e culturas en lingua portuguesa, con especial atención ao papel das TIC, Tecnoloxías da Información e Comunicación, e no ensino da contorna persoal da aprendizaxe, os PLE. Yolanda ten impartido conferencias e seminarios en diversas universidades, como a de Lisboa, a Escola Superior de Educación do Instituto Politécnico de Lisboa, a Universidade da Beira Interior, a Universidade Católica Portuguesa e a Universidade do Miño ou mesmo a Universidade da Coruña. E hoxe, no trazo da súa liña de investigación do teatro galego, Yolanda vai nos ofrecer o relatorio que leva por título Mabel Rivera nas artes escénicas galegas, unha traxectoria, para o que ten a palabra. Moitas grazas. Ben, moitas grazas. Moitas grazas por esta exhaustiva e amable presentación. Moi bo día a todos e a todas. Quero, antes de nada, comezar agradecéndolle ao Consello da Cultura, á Comisión de Igualdade, a súa coordenadora, María Xosé Agra, o feito de me estaren a acoller aquí unha vez máis, unha segunda vez, non estar outra vez nesta casa, que é un verdadeiro placer. Nese sentido, moitísimas grazas ás coordenadoras e organizadoras da xornada, Dolores Vilavedra, que é a directora desa tese de doutoramento que deu como resultado ese libro sobre teatro histórico e a construción nacional en Galicia, e a Ima López Silva, que tamén temos relación de longo tempo. Moitas grazas por me daren a oportunidade de estar aquí hoxe a falar de Mabel Rivera, que é unha desas mulleres xefas que tiven ao longo destes, vamos a decir, 20 algo anos xa de percurso entre investigador e profesional, e dentro de todas esas mulleres, casi todas as mulleres xefas da miña vida, marcaron e fixeron, orientaron parte do meu proxecto e, con efecto, como veremos con ela tamén, a pesar do ano e medio só que traballamos xuntas, marcou definitivamente moitas das miñas maneiras de entender o traballo e de entender a vida, como aínda creo que vos contarei. Antes de pasar a falar xa de Mabel, quería tamén agradecerlle a Rosa Neros e a José Lens o trato, o contacto, a amabilidade e disponibilidade para asistir a esta xornada desde Cáceres, que efectivamente de onde veño. Moi especiais grazas a Marián Mariño, que preparando a cartografía que logo nos vai presentar, me cedeu xenerosísimamente moita da súa investigación, o que para min, xa falando de alguén cunha traxectoria longa como a de Mabel, moi chea de cousas, resultou fundamental e moi facilitador para encontrar ou para me orientar nesa traxectoria nas artes escénicas da nosa homenaxeada hoxe. Nese sentido, quero tamén agradecer á Biblioteca Arquivo Francisco Pillado Mayor, que me recibiu no mes de agosto, abríndome o arquivo, permitíndome a min acceder directamente aos materiais, o que tamén, obviamente, facilitou encontrar algunhas veces pequenos tesouros sobre a biografía escénica de Mabel Rivera. E, por último, como non, gustaríame agradecerlle á propia Mabel, non creo que dos moitos agradecementos que lle farei ao longo da presentación de hoxe, e isto espero que xa non te vas a resultar
cova demais, non? Pero é verdade que lle quero agradecer como me recibiu este verán, despois de moitos anos sen nos ver, a amabilidade, a disponibilidade, o cariño con que me volveu recibir, regalándome non só o seu tempo, que é moitas veces precioso, senón, como sempre, un monte de historias, imaxes e experiencias que para calquera persoa interesada no teatro galego, nas artes escénicas galegas en xeral, son un verdadeiro tesouro, de verdade. Creo que podo dicir que tive moita sorte de poder coñecela e de poder traballar con ela, de compartir con ela experiencias laborais ligadas ao teatro e ás artes escénicas. Creo que, ademais, tiven a grande sorte de aprender con ela formas de entender como enfrentar algúns aspectos do traballo e, como veremos, aínda teño que agradecerlle posiblemente parte da miña ligazón á propia terra, ao medio rural, como aínda espero ter oportunidade de contarvos ao longo desta presentación. Esta presentación non vai ser exhaustiva, xa esta cartografía de Marián non o pretende, pero si espero dar unha idea cabal, é dicir, que conteña todo o que ten que conter para facernos unha idea desa traxectoria de Mabel nas artes escénicas galegas. Vou centrar especialmente en 6 grandes eixos que creo que caracterizan esa traxectoria, no mínimo no que eu vexo, estudei e a coñezo desde hai anos, e creo que delos aquí poden resumirse nestes, aínda que claramente o primeiro realmente engloba de alguna maneira e explica posiblemente parte dos restantes eixos. Creo que o primeiro que debemos dicir é que o traballo de Mabel Rivera é un traballo de compromiso. Sempre ten un compromiso fortísimo con todo aquilo que inicia, con todo aquilo no que se move. Veremos, seguramente, se algunha vez consultades entrevistas, reportaxes sobre esta actriz, veredes que con moita frecuencia xornalistas ou outras persoas apuntan ao feito de Mabel ser unha persoa moi dinámica, que fala de moitos temas diferentes, que ten a ollada posta en diversos aspectos. E con todos eles é realmente unha actriz comprometida. Nese sentido, falamos dunha artista polivalente e posiblemente dunha das figuras, dunha das mulleres actrices que máis se aproxima á figura ou que realmente encarna, podíamos dicir, a figura de intelectual. Alguén que, para alén de estar comprometido ca profesión, de reflexionar sobre o propio proceso e o propio traballo, está cos pés na terra, e ese ter os pés na terra fai que sexa consciente da necesidade de avanzar continuamente, de se formar, esa idea da formación constante, agora que ademais nos estudos está tan de moda, non? O lifelong learning, ese aprendizaxe ao longo de toda a vida. Mabel realmente mostra ese interese por se formar, por ampliar miras toda a vida. E precisamente creo que iso cadra moito ben coa práctica ou con prácticas que complementan ou que reforzan ese papel nas artes escénicas, que teñen que ver coa práctica da terra, a práctica de mulleres e a práctica da lingua. Espero ir vendo efectivamente como con todos eses ámbitos Mabel mostra realmente un fortísimo compromiso. Non vou facer, obviamente, unha presentación biográfica estricto senso, pero é verdade que non podo deixar de relacionar, vamos dicir que a veces ata de maneira singular, parte deste seu carácter ca súa cidade de nacemento, Ferrol, e estou convencida de que, obviamente, marca parte desa traxectoria, esa orixe, aínda que ás veces tamén de maneira paradoxal, como agora tentarei contarvos. Ferrol, esa cidade da reconversión industrial, forma e conforma esa activista comprometida que utiliza todos os recursos que encontra para loitar polas súas ideas, e especialmente os recursos da cultura. A cultura, nese sentido, sexa escrita, sexa fundamentalmente teatral, estará presente en boa medida en toda esa loita sindical e non só. A cidade de Astano achega o inglés e achega realmente a todas as linguas. Creo que podemos falar dun interese xeral por todas as linguas. En ese sentido, e aquí sí, paradóxicamente, a cidade
máis castelanizada socialmente de antigo, estou a pensar aínda en pezas como as de Charlón e Hermida, nas que efectivamente non pois ben normal que alguén señorito de Ferrol fale castelán, pero non un señorito de Monforte, porque os de Ferrol xa se sabe, falan ese castelán sempre. Ben, esa cidade tan tradicionalmente castelanizada dá lugar ou crea unha muller, unha actriz moi comprometida ca lingua galega, realmente comprometida dunha maneira fonda e rigorosa, como aínda veremos. A comarca máis industrializada, Ferrolterra, dá lugar a unha muller comprometida de maneira constante, de maneira pragmática e sempre con intención de promover, de por en andamento prácticas relacionadas con medio ambiente e especialmente, moi especialmente, con medio rural. A cidade do Teatro Jofre, onde, como ela mesma declara, cando, por exemplo, interpreta a María Calas en Masterclass e representa en Ferrol, dicía, ese teatro onde ela viu traballar a súa tía, onde viu os seus primeiros espectáculos, esa cidade e esa comarca tamén tan importante a hora de por ou de encontrarnos, vamos dicir, teatro amador, esas orixes tamén do teatro profesional na década dos 70, dalles a porta, ese camiño aberto a esa filóloga de formación, sí, a esa traballadora de Astano, pero que encontra aí, como aínda comentaremos, ese colchón, esa especie de plataforma, non, para dar os seus primeiros pasos no teatro. E, efectivamente, está no cerne na creación do grupo do Teatro Círculo de Perlío que en 1978 e 74, en 1978 dá lugar a Teatro Tagallo. E todas estas dúas compañías participan activamente no ambiente teatral da Galiza dos 70, nos certames de Ribadavia, posteriormente noutros certames e festivais, a partir do 78, ademais, man con compañías que xa eran verdadeiramente profesionais. A mesma Mabel comenta en varias ocasións que xa beiraban no profesional, que moito tiña de reflexión, de tentativa de representar e de se comprometer cos espectáculos como as compañías profesionais. Sexa como for, é unha plataforma perfecta para ser coñecida e vista xa por directores e outros actores e actrices que están na beira do profesional no teatro galego, que, como sabemos, empezou no 78 e se vai estendendo pouco a pouco ao longo da década dos 80. Como sabemos, e xa foi repetido con frecuencia, para alén do interese de Mabel polo teatro, é a reconversión naval a que a pon finalmente na tesitura de decidir que fai, non é, ca súa carreira. E xusto nese momento, 1984, que se funda, como é ben sabido, o Centro Dramático Galego, recibe, vamos dicir, a petición por parte de Roberto Vidal Bolaño de que encarne a Dona Tareixa, a nai de Rosalía de Castro na singular, coñecida e moi lúcida Agasallo de Sombras, que o propio autor ia dirixir para o Centro Dramático Galego nese ano. Era unha dura, novísima, como ela mesma comenta moitas veces entre risas, mai de Rosalía, mai de Elina Luaces, non? É verdade que mesmo caracterizada, que además está pequena, pero mesmo caracterizada, sigue resultando moi nova, como nai de Rosalía. Pero é verdade que é un papel moi interesante que, en todo caso, o que nos interesa agora significa ese punto de inflexión, esa viraxe tan relevante, non é? Tamén no desenvolvemento dunha peza de teatro, ese punto de xiro tan relevante na trayectoria profesional de Mabel. A partir de aí, do 84 e ata o ano 89, Mabel participa en 4 espectáculos do Centro Dramático Galego: Agasallo de Sombras, Os vellos non deben de enamorarse, O enfermo imaginario e As alegres casadas. A verdade é que xa podíamos marcar aquí que Mabel está presente en algúns fitos do teatro galego, para empezar, estando na representación do primeiro autor galego que representa o Centro Dramático Galego, da primeira representación dos vellos no Centro Dramático Galego, nunca relevancia que obviamente ten ese texto na historia da literatura galega. Así que está nos primeiros pasos da
profesionalización dos actores e as táboas no sentido máis institucionalizador que supón o Centro Dramático Galego. Pero xusto pouco tempo despois, no ano 86, Mabel, canda Rosa Álvarez e Marisa Soto poñen en andamento o Teatro do Malbarate, unha das máis relevantes compañías de mulleres da historia do teatro galego. Se ben aínda falta un estudo fondo sobre a historia desta compañía, posiblemente ás veces nos pasaba por riba a traxectoria, porque é verdade que tiveron só 3 espectáculos, 3 e medio, vamos dicir, pero duraron relativamente pouco en comparación a outras compañías da época, pero mesmo así non podemos deixar de ver que foron moi recoñecidas, moi ben aceptadas, tanto polo público como pola crítica naquela época. Tratábase dun grupo de mulleres a fundaren unha compañía de mulleres para facer teatro que non lle falase exclusivamente ás mulleres, elas mesmas o din, queren tamén implicar os homes nese contar as experiencias das mulleres, pero, en calquera caso, sí que falan dun teatro que está interesado na vida das mulleres, nas mulleres vistas por elas mesmas. Fundan, ademais, unha compañía relativamente novidosa e que, creo eu, non viña a cadrar moi ben coa posterior situación do teatro en Galiza, que leva a compañías con estructuras moi fixadas, en que hai un director ou directora, un elenco máis ou menos estable, frente a elas que só son actrices, non dirixen e buscan actores para algúns espectáculos, coproduccións, como veremos aínda, ou, en calquera caso, directores e directoras para cada un deses espectáculos. Así que, efectivamente, non durou moito máis tempo esa experiencia, pero si nos deixou non só a 3 actrices renomeadas, realmente recoñecidas, moi respetadas, como tamén 3 espectáculos que paga a pena lembrar na historia do teatro galego. Desde Xogos de Damas, de Anxo Rei Ballesteros, aínda no ano 2009, a revista Grial organizaba unha homenaxe a este autor onde Mabel lembraba parte do proceso desde a creación encenación tamén desta peza. No ano seguinte, Galicia SL, unha coproducción con Teatro do Noroeste. En 1990, Inventarios, dirixida de Philippe Miniana, pero dirixida por Fernanda Lapa, unha directora portuguesa, que seguramente é unha das pezas máis lembradas de Malbarate, e onde Mabel encarnaba unha personaxe que, segundo conta moitas veces ela tamén, é unha das súas grandes lembranzas na súa traxectoria como actriz. Efectivamente interpretaba a Angèle naquela peza e sería unha interpretación pola que gañaría un premio Compostela, o primeiro dun relativamente considerable número de premios e recoñecementos e homenaxes, como está de hoxe, ao longo da súa vida, pero que, como veremos, aínda así, no caso do teatro, é un exemplo excepcional este premio, Compostela. Ano 91, estamos no ano 2013. É importante ir vendo para que vexamos eses espazos, esas distancias cronolóxicas. En 1991, Xogos a hora da sexta, teño que dicir que foi a única que eu puiden ver presencialmente, tiña 17 anos, e foi unha das miñas pezas ali no Teatro Principal de Ourense xa. Unha peza na que efectivamente xa se incorporaban actores como Xan Cejudo, Marcos Viéitez, e que eu lembro con especial agrado, a verdade que saín do teatro moi contenta, gustoume moito naquela altura. Creo que tamén marcou realmente outro punto de inflexión importante na compañía, aínda que posteriormente xa non seguise adiante. Sexa como for, polo tanto, podemos dicir que Mabel até este ano, ata o ano 1991, foi partillando boa parte da traxectoria do propio teatro galego, da propia historia do teatro galego. Estaba na fundamental etapa do teatro amador dos 70. Estaba na pasaxe que as compañías fan precisamente dese amadorismo a profesionalización nos inicios dos 80 e durante toda esa década. Estaba na posta en andamento da compañía institucional galega,
estaba e impulsaba o alargamento que o teatro profesional coñeceu desde na segunda metade dos 80 e ao longo da década dos 90, nesa configuración de novas compañías, de novas olladas, novas perspectivas, novas formas de entender o teatro e o que se representaba nas táboas galegas. Estaban as reivindicacións para a mellora e a construcción regulada da profesión de Galiza. Veremos aínda algún aspecto sobre isto, pero Mabel estivo sempre nas protestas, nas reivindicacións, nos espectáculos feitos para promover precisamente a millora, a dignificación da profesión das profesións escénicas en xeral e especialmente de actrices e actores no país. E estaba na Asociación de Actores e Directores de Galiza. Aínda tamén voltarei sobre este aspecto, pero, en todo caso, é verdade, Mabel estaba e loitou en cada unha desas frontes do teatro galego. Así que, aquí máis unha vez, creo que todos, na miña parte como espectadora e investigadora do teatro, tamén podemos ou temos que agradecer esa presenza e esa loita polo teatro galego e a súa melloría. Tras unha breve experiencia no audiovisual co Bosque Animado, nos outros feirantes, a verdade que é un papel moi pequerrechiño, pero moi curioso no Bosque Animado, e tras unha pequena pausa do ano 91 ao ano 95, Mabel regresa en pleno. Realmente regresa con forza, agora como actriz de televisión, marcando de maneira decisiva a súa trayectoria profesional nas artes escénicas, agora xa pasadas ao audiovisual. Todos lembramos, obviamente, esta sigla. Non podo por menos que volver retomala. A primeira actriz que aparecía no primeiro capítulo de Pratos Combinados era Mabel, que saía da súa casa e baixaba as escadas colocando uns pendentes, se non lembro mal, e iniciaba o primeiro diálogo. Efectivamente, en 1995 estreábase o primeiro capítulo desta serie que, gústenos ou non, temos que dicir, é unha serie histórica da televisión de Galiza e que, lembrémola con máis ou menos cariño, é unha das marcas da televisión galega e da cultura dos 90 e dos primeiros anos 2000. Podemos recoñecer, insisto, máis ou menos acerto, máis ou menos clixés, máis ou menos perspectivas, vamos dicir, trampulleiras sobre a forza da muller encarnada especialmente nesa personaxe que interpreta Mabel, Balbina Santos, pero o que é innegable é que Mabel volta a estar presente nun dos fitos do audiovisual galego. Non se trata só de ser a coprotagonista nunha das series de maior éxito da televisión galega, senón tamén por estar presente na grabación e produción da primeira sitcom da nosa cultura e nunha das series de maior duración con altísimas taxas de share que a torna famosísima e, en todo caso, nunha das series que tamén contribuiu decisivamente para a profesionalización definitiva de varios dos oficios ligados á escena e ao audiovisual ao longo da década dos 90. Produtores, guionistas, maquilladores, decoradores, técnicos e, por suposto, actores e actrices. Nesta liña, por tanto, a trayectoria de Mabel volta a partillar moitos trazos coa de moitos outros na profesión, iniciados nas táboas directamente, son eles os que se ocupan de dar carácter profesional ao sector para logo entrar e formar parte do primeiro sistema audiovisual producido en Galicia. Tal e como moitos outros actores, Mabel era recoñecida como actriz de teatro. Agora pasa a ser coñecida como actriz da televisión. E, no entanto, é verdade, a custo dun excesivo encaixamento como unha Balbina Santos que lle atura, creo que podo dicir, as parvadas, ás veces demasiadas, a maior parte das veces, diría que case sempre, pero, en todo caso, as parvadas de Miro Pereira. Sandra Faginas, na reportaxe que publica no ano 2012 no Extravoz sobre Mabel, utiliza unha lindísima expresión que hai que dicir que o personaxe lle colgou un mandil en riba, non do que lle levou moito tempo liberarse. Se mandil había a perseguir, eu creo que ás veces aínda segue loitando con el para poder achegarse
a outros aspectos da profesión. E é verdade, é unha, curiosamente, esta fama e este coñecemento como actriz de televisión afasta, parece que case de maneira definitiva das táboas. Unha das cousas que falaremos aquí, Mabel é unha grande actriz, falase dunha grande dama do teatro galego, pero en realidade é, sobre todo, unha dama do audiovisual. E o teatro aínda ten moitas contas pendentes, seguramente, con esta actriz. Verémolo aínda ao longo da presentación. Pero, en todo caso, nestes anos, a partir do 95, tórnase nunha actriz sen compañía, á espera da chamada dun director ou directora ou dun grupo que, como dicía xa antes, nunha década relativamente, vamos dicir, ríxida, pechada, con poucas iniciativas intergrupos, con tamén o CDG que nun tempo pasa casi a ter un elenco estable, despois aquela cousa non se mantén, pero en todo caso pecha tamén filas, cunhas compañías, insisto, con estructuras moi marcadas e moi calculadas para recibir axudas e producir espectáculos, Mabel non recibe chamadas e verá pasar casi unha década antes de se achegar novamente ao teatro. Faino en compañía de Rosa Álvarez, unha vez máis, e de Ernesto Chao, cunha obra titulada precisamente Compañía, dun texto dun autor argentino, Eduardo Robner, que poñen en escena no ano 2000. Colaboraría tamén no País da Comedia, aquela serie de monólogos que dirixía Carlos Blanco. E nun dos espectáculos, creo, daqueles anos máis recoñecidos, en Cartas de Amor, representación que se inicia coa colaboración, ese proceso de Mabel constante para, con todo o que ten que ver co teatro, coas curtas da Sala Galán, lembrades naquela altura en que se organizaban aquelas curtas de teatro, e aí inician unha posta en escena de Cartas de Amor de Albert Gurney e leva máis adiante a escena con Pico, non con Xosé Manuel Olveira Pico, dirixidos por Abelino González. E logo outra vez, a verdade é que case nada. O que Mabel tenta, traducindo, sendo axudante de dirección, colaborando con compañías, pero en realidade nada. O práctico deserto no teatro no sentido, ou na parte tocante a Mabel. E creo que no que a coñecía, nos anos 99 e 2000 que traballei con ela, no que a coñezo agora, no que ela aínda declara, por exemplo, a Alberto Ramos hai uns días na entrevista que lle facía en Praza Pública, creo que non me equivoco se digo que esta é unha das grandes espiñas cravadas no ánimo laboral de Mabel. A pesar de desfrutar coa creación en todas as linguaxes, o cinema, a televisión, a ópera e o teatro, a final, é o teatro o que aínda a enche máis. Non só mo dixo a min, tamén unha entrevista, por exemplo, a non sei cal é o nome, Pérez, do Diario Sur, cando está no Festival de Málaga, aínda lle conta tamén que ten esa especial preferencia polo teatro. E conta porque é unha desas formas de interpretación que lle permite a calma e buscar os matices, as diferentes facetas dunha personaxe que o audiovisual normalmente lle permite, pero con moita menos, vamos dicir, profundidade, porque o ritmo é moito máis rápido. E aínda que disfruta dese ritmo rápido, ela que é así tan dinámica, realmente disfruta coa parte do teatro, coa interpretación teatral máis demorada. Non está no teatro, está en pratos combinados, pero o que sí non está é inactiva todos estes anos. Mabel contábame naquel tempo en que traballábamos xuntas que pratos combinados era unha forma de estar traballando durante 4 meses, ter máis ou menos o ano laboralmente cuberto para logo poder facer moitas outras cousas. E facía, vaya se facía. En relación directa, por exemplo, cas artes escénicas, Mabel tentou aproveitar todas ou moitas das oportunidades de formación que grazas a cursos como os da Asociación de Actores ou o máster, por exemplo, ofertado pola Universidade de Santiago no seu tempo, había na Galiza daqueles anos.
Ainda en 2013, nunha entrevista que concede a revista cultural de AISGE, cando lle preguntan cales son os seus proxectos de futuro, di que se pode voltar a gravar a segunda tempada de Familia a Madrid, quere aproveitar esas semanas ou eses meses en Madrid para seguir a formarse, para seguir facendo cursos, para seguir ampliando os seus coñecementos. Comenta o Sandra Faginas, coméntase nesta entrevista de AISGE, garantovos no que eu a coñezo que sempre demostra un altísimo nivel de exixencia e rigorosísima con ela mesma. E aínda que máis comprensiva co resto da profesión, tende a ter iso como un dos factores de xulgamento, vamos dicir, esa idea de alguén que, mesmo sendo un bo actor ou unha boa actriz, fica na parte cómoda, non se acomoda nunha serie de rexistros. Mabel é o contrario, é realmente unha loita para desencaixarse de todas as caixas en que a poidan incorporar. Nese sentido, Mabel é especialmente, vamos dicir, autoexixente e exixente ca formación, pero é verdade que, xa foi comentado aquí, partilla, vamos dicir, o interese que boa parte casi todo o sector das artes escénicas en Galiza tiña na década dos 80, na década dos 90 e parte dos 2000, que era a necesidade de crear espazos de formación específicos en Galiza. Mabel así está apoiando a creación en 2004 da Escola de Teatro de Narón ou apoiando, por suposto, a escola, a reivindicación e a creación da Escola Superior de Arte Dramática, aonde tamén irá falar, por suposto, para mostrar públicamente que está novamente moi satisfeita por se ter creado ese novo espazo formativo. Mentaba antes a Asociación de Actores e Directores de Galiza, da que Mabel, como é sabido, foi presidenta durante uns anos e podemos dicir que foi un proceso definitivo para o asentamento da Asociación de Actores como institución de referencia, como parte imprescindible no diálogo da profesión, sexa coa Xunta de Galicia, coas produtoras, coa academia, con diferentes ámbitos da cultura galega. No entanto, como xa vos dicía antes, ese compromiso, ese estar na formación, na dignificación da profesión, está en unha constante ao longo da súa traxectoria, viña xa de longo. Lembro, novamente, a posta en andamento do grupo do Círculo de Perlío, a do Teatro Tagallo, a Fundación de Malbarate, a defensa dos direitos de actores e actrices a finais dos 80. Esta imaxe aquí, por exemplo, inda que ten pouca calidade, está sacada do Faro de Vigo no ano 87, esa dai é Mabel, ensaiando un espectáculo que se intitulaba A Cena, en que reclamaban melloras para a profesión. Así que, efectivamente, tamén aí estaba recentemente nos encerros da Cidade da Cultura participando e dando tamén opinións sempre cabais, creo eu. Estaba sempre implicada e defendendo convenios laborais non só dos traballadores da profesión escénica, senón tamén en xeral de todo o mundo. Así, pois, podemos falar dunha muller realmente moi comprometida, na que se vía tamén un forte compromiso coa lingua. O interese polas linguas é constante tamén na biografía de Mabel. Aínda agora segue recibindo clases particulares de inglés para non perder a fluencia, non é? Que se di en portugués esa axilidade no falar e, de feito, sabemos todos que participa en filmes gravados en inglés falando ela. Non é dobrada, sino que a súa propia interpretación. Pero o que era incrible é que, cando eu a coñecín, eu que era de filoloxía galega e, polo tanto, tendente a estar, vamos dicir, naqueles debates sobre escena ou galego e onde que cuidado tiña que ter a profesión actoral coa lingua, eu que era tendente a apoiar a causa da lingua, sempre, e a considerar negativamente o desleixo a hora de pronunciar, de crear e de encenar, fiquei tan gratamente sorprendida cando soube que Mabel recibía clases particulares de galego. Era para min unha absoluta sorpresa. E era, sobre todo,
unha rara avis no panorama e máis nese coidado que tiña pola fonética, pola pronuncia, polas estructuras gramaticais. Lembro unha vez, cando traballaba con ela, que me chamou ao móvil para preguntarme unha cousa sobre un dos diálogos que tiña que gravar para pratos combinados. Tiña unha dúbida lingüística e antes de dicilo ou non, chamoume, non podía nese momento falar ca súa profesora, e chamoume a min para preguntarme: consideras que isto está ben dito? Rezoamos ali, creo, durante 5 minutos a estructura e efectivamente estaba ben e seguiu adiante. Era absolutamente incrible nun panorama no que, ben, falar con 5 vocais en lugar de 7, non pronunciar o xe, estaban perfectamente a orde do día e, ademais, non tiñan especial consideración. Era moito mellor o método que a ferramenta da lingua. Ben, Mabel atendía a todo. Nese sentido, e sendo eu apoiante da causa do rigor no galego, tiven o privilexio de vivir ao seu lado un tempo o posicionamento naquel debate moi acendido de finais dos 90 que se producira polas exixencias que respecto do galego se lles facían a algunhas actores e actrices, especialmente, como sabemos, na área da dobraxe, pero que pasou momentáneamente tamén a ser utilizada, vamos dicir, como arma, como desculpa en algúns casos, non sabemos moi ben, con algúns actores ou actrices á hora de ser contratados e contratadas na televisión galega. Mabel coñecía a profesión, ela a súa vez era dobradora, entendía parte do posicionamento antidogma, podemos dicir, que algúnas destas actrices e actores tiña precisamente perante a lingua. Pero precisamente tamén a súa actitude crítica, ao seu compromiso rigoroso, facía que fose ela mesma rigorosa co coidado da lingua, co coidado coherente co coidado dunha das súas principais ferramentas de traballo. Iso tornaba, obviamente, unha das mediadoras perfectas na altura para tentar achegar posicións entre o sector profesional dos actores e actrices e algúns dos sectores, vamos dicir, de control da lingua, na dobraxe, na televisión galega, etc. Non chegou moi lonxe a cousa, en parte pola pechazón, vamos dicir, negativa de algunhas das partes, precisamente, pero en todo caso, si demostrou naquel tempo un rigor, un compromiso, sí, antidogmático, pero constante. Tan constante que é curioso, pero, por exemplo, moitos medios que en Galiza crean e falan en castelán, como A Voz, por exemplo, mudan para o galego no momento en que entrevistan a Mabel na radio. Ou, mesmo facendo unha reportaxe en castelán, sempre poñen en galego as intervencións de Mabel. É constante a presenza do galego na traxectoria pública de Mabel. E, polo tanto, novamente, temos unha Mabel que amosa esa preocupación polas condicións do traballo, pola dignidade do teatro, pola dignidade das mulleres, pola dignidade da lingua. E, si, tamén a dignidade da terra. Outra das súas grandes preocupacións xa nesta etapa. O traballo con Enrique Banet, as colaboracións con Senda Verde, a formación, a organización de cursos naquela altura sobre agricultura ecolóxica. Estamos falando a finais dos 90 que, para min, por exemplo, eran prácticamente ciencia ficción, non eran tanto, pero que realmente eran das primeiras, vamos dicir, noticias case que chegaban ao público en xeral en Galicia. Lémbrome, novamente chegou ao persoal, pero lémbrome que, e aquí ven un dos puntos de influencia de Mabel na miña vida, colaborei fugazmente nunha desas xornadas en Silleda e para min realmente resultou moi revelador e inspirador. Curiosamente foi aquí a primeira vez que oí falar dunha parella, o Xurxo e a Mercedes, que ian vivir nunha aldea remota da montaña da provincia de Ourense, moi pouco contaminada, de tan remota, na que ian facer agricultura ecolóxica. Eu pensando en que aldea remota da Serra de Queixa sería aquilo, descubrín poucos meses máis tarde que era a miña aldea. Así que, dai que agora que estou moito máis radicada, casi os que me coñecedes sabédelo, na provincia de Ourense, na montaña ourensá, ademais, me lembraba con moita frecuencia de Mabel, porque ali segue a Casa de Turismo Rural con produción ecolóxica e promovendo, de feito, garantovos un proceso de dignificación
do medio rural, daquela aldea, de ata mudanza da autoimaxe da xente da aldea respecto a si mesmo e a súa identidade, que, nese sentido, xente como Enrique e Mabel axudaron a promover. E, moito máis, obviamente, que a miña experiencia persoal, moito máis relevante é a fundación da Fundación, vaya, a redundancia, Galicia Verde, no ano 2002. Esta Mabel, que non encontraba xa naquela altura lugar para desenvolver as súas arelas interpretativas no panorama galego, porque estaba moi encaixada en fuga mental xa dunha situación que pouco a pouco e con honrosas excepcións se tornaba máis inerme, encontra unha inesperada porta de saída. A interpretación de Manuela, a cuñada de Ramón Sampedro, na arquimencionada e coñecida Mar adentro de Alejandro Amenábar en 2004. Vou resultar momentáneamente tópica, pero é necesario que retome esta escena aquí, unha das máis lembradas, como seguramente concordaredes comigo. Comentaba recentemente nesa entrevista de Aisge que era neste punto de ruptura da personaxe que a situaba o director, as actrices que facían o casting, para probar como funcionaban encarnando esa singular Manuela. E convenceu o director. É dicir, 1984, estamos agora en 2004, 20 anos máis tarde encontramos un novo punto de viraxe, un novo punto de inflexión definitiva na carreira de Mabel. Realmente un punto que transforma radicalmente a súa traxectoria profesional. Neste sentido, paréceme que Mabel percorre o mesmo camiño que algúns anos antes xa fixeran actores e actrices como Manquiña, Luis Tosar ou María Pujalte. Só que, como ela mesmo ten dito en varias entrevistas, xa pasaba dos 50 anos, xa isto todo colleu un pouco maior. E isto convertiuno de alguna maneira aínda nunha maior sorpresa, un factor de asombro perante aquela grande actriz que lles fora descoñecida a todos os críticos españois até ese momento, pero, como ela mesma lembraba, que saía dun sitio moi concreto, que era Galiza. Que o filme concurrise aos Oscars e a fascinada crítica de Karen Darby no New York Times, en que chega a afirmar que a palabra elegancia adquire un novo sentido, non fixeron máis que contribuir, obviamente, para unha magnífica recepción de público e de crítica. É dicir, agora sí consegue coñecemento e recoñecemento. A partir dese momento serán moitos e moi variados os traballos no audiovisual fora de Galiza. A verdade é que aquí podo meter un pouco a zoca porque, como moitas destas cousas son coproducidas por varias productoras, algunhas galegas, outras non, a min resulta moi difícil establecer o limite en que a porcentaxe pasa a facer que a produción sexa galega ou non. Pero, en principio, atendo, vamos a dicir, a tendencias e a maiorías, e, en principio, diría que no audiovisual dependente de cultura que non é tanto galega están filmes tan coñecidos como As fantasmas de Goya de Milos Forman, Faltas leves, Orfanato, Matajaris, Blackout, Sete pasos e medio, Esperpentos, a moito máis recente Inevitable, que teño moitas ganas de ver, é unha das que non puiden, porque ainda está sen estrear propiamente nas salas, e tamén, por suposto, a participación na televisión, en miniseries como Futuro 48 horas, agora que estamos outra vez a voltas co tema do terrorismo, aquí encarnaba a nai de Miguel Ángel Blanco,
en series moi coñecidas como Los Serrano ou Cuéntame. E especialmente nunha que lle resulta moi grata e que a mí me gustou tamén especialmente en Familia, emitida por Telecinco e que está de momento en suspenso despois da grabación da primeira e emisión da primeira tempada. Fora tamén participará no teatro, no Romeo e Julieta, dirixido por Will King, que despois dun curso en Galiza chama a actriz para encarnar a ama de Xulieta, unha das poucas interpretacións que recibe eloxios, Mabel é das poucas ben consideradas nas críticas, ou na crítica, por exemplo, feita por Begoña Barrena no País, non? En que todo é unha especie de grande desastre de espectáculo fora da interpretación de Mabel, non o digo eu, digo Begoña Barrena. Así que, efectivamente, ten un recoñecemento que, como ocorre con moita frecuencia, e iso é así, tanto a nivel de público como tamén de crítica, influirá no seu traballo en Galiza nos próximos anos. Traballo que ten que ver fundamentalmente, como xa dicía, co audiovisual. Filmes como Hotel Tívoli, Lobos de Arga, a próxima Little Galicia, un proxecto que se ven adiando desde hai un tempo, pero que agora xa está definitivamente en andamento, curtametraxes como Mi nombre é Rama ou Anacos, a participación en miniseries, todas, agora, ainda xa o ides vendo, pero veremos moi centradas en figuras femininas como a Bela Otero, a Concepción Arenal, a Condesa Rebelde ou Arenal, Emilia Pardo Bazán, a Condesa Rebelde ou Concepción Arenal, a visitadora de Cárceres, e aínda a participación nunha serie de grande trayectoria como Libro de Familia ou na interesantísima Nordés, tamén en suspenso despois da primeira tempada, a pesar de que nos deixan ali morto a Urbano Puga, teño que dicilo, con toda a sala en estilo Agatha Christie, non chea de todos os posibles sospeitosos, seguimos sen saber máis nada, porque tamén, por moitas razóns diversas, entre elas que era unha serie bastante crítica, pois non interesou continuar a producir e a emitir. Colaborará, por suposto, aínda como narradora ou como dobradora en Arrugas, na entrañable personaxe de Antonia, ou como narradora, comentábase antes, colaborando coa Orquestra Sinfónica de Galicia na representación de The Rescue of Penélope de Benjamin Britten, ou aínda como narradora nun álbum de Milladoiro. É dicir, continúa a utilizar a súa fermosísima voz, é así, ten unha voz fermosísima, e esta experiencia en parte ca ópera inspirará para a única aproximación á escena galega nestes anos, que é con Masterclass interpretando a María Calas, unha obra que sí conseguiu de alguna maneira traer noticias, interese por parte da prensa e do público por ser Mabel xa unha actriz moi coñecida, pero que aínda así ficou como exemplo único e isolado, porque desde 2010 até agora non volvemos ver a Mabel no teatro. Así pois, se no período entre 2004 e 2013 encontramos unha presenza regular de Mabel, especialmente no ano 2009, tamén é verdade que cada vez máis, e sobre todo nestes últimos anos, o percorrido desta actriz apunta non xa só para alén do telón de grelos, como tamén para alén dos Pirineos ou do Atlántico. A situación, nese sentido, será realmente mala, e si, na miña opinión, non creo que podamos falar dunha crise na carreira de Mabel, creo que vai seguir sendo chamada de maneira constante como foi até agora. Como todos sabemos, isto sí resulta preocupante a nivel interno, a nivel de sistema. Algo está realmente mal. Creo que todos estamos a ver que se derruban moitas cousas e que, precisamente hoxe, un día como hoxe, non de folgas e protestas, tamén aquí vemos, disculpade, esa situación de corte e recorte que se ten producido na esfera do público, desde a opinión pública até a cultura, pasando, por suposto, pola educación e a saúde. Pero deixo momentáneamente esta reflexión e entro na parte final deste retrato.
Como vedes, por tanto, podemos falar de dous grandes pés na traxectoria nas artes escénicas de Mabel Rivera. A actriz de televisión. Unha actriz que lle valeu, como dicíamos antes, o coñecemento e o recoñecemento nalgúns casos. E paréceme que nesas personaxes podemos ver perfectamente unha evolución dela como actriz. Desde esta primeira Balbina, que non son a única en dicilo, era das interpretacións que máis se podían ver con continuidade porque non estaba obrigada a esa xeración non que tiñan outras personaxes, e que, aínda encasillándoa, é verdade que tamén nos deixaba escenas, vamos dicir, cun certo, entre moitas comillas, moitas aspas, feminismo daquela maneira. Así que queres que eu faga as empanadas que tamén queres baixar a tele na casa, non? Supoñamos que digo que sí. Que quere dicir supoñamos? Pois quere dicir que a partir de mañá vou precisar algún voluntario para fregar a louza, lavar, plancha, facer as caras... Agora por que queres anular o coberto? Non falo do coberto, falo de ti. Real e coser. Eso non ten nada que ver con nada. Tampouco a tele que queres baixar ten nada que ver con nada. Por exemplo, deixemos mal o partido de tua casa. Ben, a escena é máis longa e aínda segue con Balbina dicíndolle a Miro por que teñen que partillar os traballos, que, de feito, Miro di, sí, como esas parellas modernas que levan pendentes todos eles, non? Pois, efectivamente, ten esa parte, vamos dicir que obviamente de asentamento de estructuras fixadas, pero que en todo caso non deixa de ser interesante porque si nos mostra unha Mabel que con moita frecuencia interpreta mulleres fortes, de grandísima personalidade, personaxes sempre, ou case sempre, moi interesantes, tecendo así de alguna maneira esa imaxe de muller que sempre está por trás da reivindicación da forza da muller, da presenza da muller. Desde esta Balbina a Remedios de Mais ca Irmáns, a madriña da Bela Otero, a nai, da que sexa máis o pai no caso de Emilia Pardo Bazán, a dona Emilia, esta fortísima muller no Nordés que lle dá ou se pon a debater nada menos que con Kiko, autor de Pasatempos do xornal. Un té excelente. Solte de unha vez que vou decirme. Está ben. En primeiro lugar, teño que pedirlle desculpas por publicar o horóscopo na súa páxina de Pasatempos sen pedirle permiso. Acepto as súas desculpas. En segundo lugar, veño informando de que penso seguir publicando o horóscopo na súa páxina. Pois non vexo como. Na sección de Pasatempos de Kiko só se publican cousas de Kiko. Foi o pactado co seu defunto marido. Voulle falar con sinceridade. Se permito que o encargado dos pasatempos cuestione as miñas decisións, dentro do mundo, todo o mundo vai cuestionar a miña autoridade como editor. Eu tamén lle vou ser sincero, dona Amelia. Impórtame. Tenes carallos os seus problemas. Só lle vexo unha solución que faga vostede mesmo o horóscopo. Eu non fago horóscopos, eu fago divertimentos lóxicos. Cal é o seu signo do zodíaco? Non me diga que acredita nesas traballas. Libra. Acaba de confirmar as miñas sospeitas. Como todo bo Libra, é vostede escéptico e desconfiado, o que explica que non crea na astroloxía. É vostede unha raposa de moito caralho. Agradeceríalle que case a lingua e gastase para vostede todas esas porcacidades. Dame igual que aproveite esta oportunidade para facer campaña contra a astroloxía ou que utilice o zodíaco para os seus divertimentos lóxicos. Pero se hoxe non envía un horóscopo antes do peche, vou entender que decidir deixar de colaborar con a empresa. Grazas polo té. Dona Amelia, Dígame, de que signo é? Leo, autoritaria, competitiva e segura de mí mesma. Todo rota. Esta dona Amelia ten parte
algunha parte común con outra das grandes personaxes, ou das personaxes creo máis queridas de Mabel, a interpretación de Xoana de Vega en Arenal, papel que tal vez volva a encarnar nunha nova produción novamente sobre mulleres fortes da cultura galega. Vou pasar, xa vou un pouquiño máis xusta de tempo, perdade. E un pouco diferente é a personaxe encarnada, o que encarna en Familia, en María Elena, unha singular e extravagante nai de familia, antiga modelo e actriz, que interpreta ou ten momentos para min, sobre todo na segunda parte, metade da tempada, absolutamente xeniais. E a verdade é que moi metal teatrais na medida en que se fala de unha actriz e, por tanto, moito ten a ver de reflexión coa interpretación. Vemos un pequeno anaco, algúns para min ten realmente algúns fascinantes, pero este, por exemplo, é un dos puntos tamén para min dentro da serie de inflexión no momento en que esa nai decide retomar o seu papel como actriz. Hija, pero yo siempre estaba sola. Tu padre no estaba en casa. No sé cómo podrás perdonarme tanto daño como te he hecho durante estos años. No sé qué decir. Yo tampoco. ¿Has notado el matiz cuando he dicho eso de tu padre no estaba en casa? Casi lo he susurrado como si fuese un dolor profundo. ¿Me quieres? ¿Dónde tenías escondido a esta perla? ¿Tú sabes bien? ¿Cómo? Nunca. Gracias. Y se agradece tanto cuando uno está bien tranquila. No sé. Esto no es nada. Sí, ¿cómo lo dices? No, no sé, otras texturas, tus matices. Tú eres director. A partir de aquí, a verdade é que a personaxe se torna absolutamente xenial, pero como vedes, onde tiñas guardada esta pérola, non? A verdade é que parece aquela frase de mar adentro, de onde viña esta actriz, onde estaba? Pois ten moito, vamos, moi simpático tamén na parte coincidente ou meta teatral que produce ese feito de ser unha actriz a que interpreta. A partir de aquí, a Mabel, desculpade, temos, por tanto, unha Mabel de televisión que recibe bastantes premios, Mestros Mateo, é nominada con moita frecuencia nos premios da Agadi, ten moito recoñecemento. Temos unha segunda liña que é tamén a de Mabel no cinema. Desde unha interpretación moi singular e moi curiosa, moi interesante en Faltas leves, até a nai de Goya's Ghost, a psicóloga del orfanato, non vou entrar con Faltas leves agora. É interesantísima, parece non puiden evitar a tentación de pôr un anaquiño de Anacos a curta de Xacio Baño, en que Mabel encarna unha nai ao longo de toda unha vida. Non é que me parece realmente tamén mostra, cando menos neste inicio, a verdade é que toda a curta é unha preciosidade na que a interpretación de Mabel dá para ver moitísimos matices. Pero esta primeira parte na que se conta como unha especie de sumario narrativo esa influencia, ese estar da nai en todos os aspectos da vida, vemos precisamente esa versatilidade. A miña nai é a bufanda de todos os invernos. E a saia de tubo dos xeollos e as capas mudadas ás 10 da mañá. A miña nai é a confidente de miña irmá. A perfecta anfitriona. Atenta. Preocupada. E é a boa relativamente aventureira de Lobos de Arga, filme no que, a pesar de habermos rodeada de homes lobo e por
con persecucións tremendas, na verdade confesa e confesou en público que se aburriu bastante, porque ao final todo facían os extras e ela quedoulle moito menos cando ela realmente o que quería con ese dinamismo era entrar e protagonizar todas esas persecucións. Temos unha Mabel, desculpa, esta vou a pasar, dedicada ao teatro, sí, pero verdadeiramente na primeira parte da súa traxectoria, como xa fomos vendo. Recibiu un premio Compostela, sí, e pouco máis lugar tivo nas táboas. Desde aí, o como vemos, ano 91, ano 2000 para volver a encenar, ano 2010 para volver a masterclass, novamente nada, falamos sempre en períodos longuísimos de case unha década entre espectáculo e espectáculo. No entanto, temos unha Mabel cada vez máis coñecida e recoñecida que utiliza, sí, toda a súa fama para defender e apoiar causas, para seguir loitando pola dignidade, pola dignificación da sociedade galega en todos os sentidos. Intervén, por suposto, na altura de mar adentro nos debates sobre a eutanasia, pero viña intervindo de maneira clara, comprometida, pública e explícita, moitas veces, reflexionando sobre a cultura, sobre a lingua, sobre a profesión actoral, e, como viñemos vendo por toda a presentación, sobre todo o que tiña que ver cas artes escénicas. E, insisto, sendo explícita moitas veces, clara, incisiva, rigorosa. Normalmente non é que non sexa contemporizadora, que o é, pero sí é sincera e, como digo, moi incisiva. Neste sentido, a creación de Nanche Films, canda Enrique Banet, e a produción de documentais como O salario do silencio ou Unha lousa sobre o Courel, e, sobre todo, a creación do Centro Galego de Medio Ambiente, Novas Tecnoloxías e Desenvolvemento Rural, o nome continúa, pero deixo por aquí, en Belonso, no Concello de Forcarei, son mostra dun compromiso constante que, como ela mesma recoñece nesa entrevista que lle fai Sandra Faginas en 2012, non lle molesta como etiqueta. É isto que entenden, e xa estou acabando, o día seguinte, bueno, aquí vémola na horta, mesmo na entrevista de Aisge, cando dinlle que fai, pregúntanlle que fai cando non é actriz, escoller sementes, que me parece unha profesión moi, moi bonita, ou unha actividade realmente moi relevante. E dicía, así o entenden, como esa actriz comprometida, todas as críticas e noticias o día seguinte de recibir o premio Mestre Mateo a mellor interpretación feminina de reparto por Xoana de Vega, precisamente en Arenal, que deixa un discurso absolutamente brutal, incisivo, elegantísimo, pero ao mesmo tempo moi revelador, da situación da profesión e da cultura en Galicia. E o premio é para... Isto do novo quedou aquí da guerra. Mabel Rivera, por Concepción Marinal, administradora de Cáceres. Bueno, pasar un pouquiño para que xa que vamos xustos de tempo. Boa noite. Moitísimas gracias. Estou completamente sorprendida. Isto ao mellor sona ao que se di sempre, a unha especie de clásico. Non contaba con isto, non tiña nada preparado, é totalmente certo. Como tamén é totalmente certo que ás veces, cando se recibe así un recoñecemento, moitas veces decimos que o premio é traballar. E na situación na que estamos actualmente, verdadeiramente, non é que sexa un premio. Traballar está se convertendo nunha especie de luxo asiático, incluso. Masas de currantes, amoreados en galpóns, traballando nas peores condicións, de todo tipo, de humillación. Perdón, non. Non sei se isto é moito para aplaudir, verdad? Gustaríame dicir que me sinto moi contenta de que de alguna maneira se recoñeza algo que teña que ver cunha señora que se chamaba Concepción Arenal. E encántame compartir cidadanía con Concepción Arenal. Decir, son do Ferrol de Concepción Arenal, non do Ferrol do Caudillo. Gustaríame moito dicir
primeira vez que o digo, pero cántame facelo aquí diante de todos os compañeiros en confianza, entre profesionais que traballamos pola cultura. Esta muller foi unha muller dunha gran cultura, Consellería de Cultura, Educación, universitaria, a primeira muller universitaria de España, que se tivo que curar ir á universidade cando as mulleres non lles estaba permitido o paso ás universidades e tiñase que disfrazar de home. Esta muller, xunto con outras mulleres de tanta valía como ela, mulleres como, por exemplo, dona Juana de Veiga, a que eu representaba e a que llevemos que premio, utilizaron toda a súa inteligencia, toda a súa cultura, toda a súa educación, todo o seu poder económico e político, que no caso de dona Juana de Veiga, la generala, tiña todo ese poder, e utilizaron para qué? Para ponerse do lado dos máis desfavorecidos, para elevar o seu nivel cultural, para darlles sustento, para ensinarlas a lavarse, a vestirse, a calzarse e a collelas despois nas súas casas e darlles un traballo digno, un salario, non de miseria, nas súas propias casas. E estas mulleres facíano elas mesmas coas súas propias mans. Que exemplo para os nosos políticos. Ben, pasou por ser o discurso máis acendido da noite, obviamente, e, en todo caso, serveme a min para pechar dicindo que se mostra, creo que aquí se condensa neste discurso, da pista do cal me deu a propia Mabel, e a verdade é que podedes velo, a gala está na páxina da Televisión de Galiza, por iso ás veces se corta, porque eu utilizo un grabador de pantalla, porque non se pode descargar, entón está así un pouquiño de pior calidade, pero en todo caso, serveme para condensar e acabar dicindo que si falamos hoxe dunha grande actriz, falamos hoxe dunha grande pensadora, falamos hoxe dunha grande persoa, falamos dunha figura que é exemplo dunha boa parte da historia da profesión escénica do país, boa parte da historia da ecoloxía en Galiza, da dignificación do medio rural, e agora que fai tanta falta esa dignificación, nos últimos, dicía, ese proceso de dignificación nos últimos 25 anos. Falamos dun modelo, dun exemplo de boa parte da historia das mulleres na cultura galega da segunda metade do século XX e no que levamos do século XXI. Falamos de alguén mostra de loita, de esforzo, de relevancia das mulleres na cultura, na sociedade deste país galego. Creo que por iso todas e todos lle temos ou lle podemos dar as grazas polo grande esforzo para afirmar a dignidade do teatro, a dignidade da lingua, da cultura, do medio rural, como xa dicía, a dignidade da xente. E mesmo que por veces, como ten ocorrido nos últimos anos, como ocorre hoxe, sexan moitas as andanadas para deitar toda esa dignidade abaixo, toda esta situación que se ten vido a destruir ou a empeorar claramente, este esforzo, esta loita de Mabel, non será un traballo en van. Moitas grazas. Como a mañá foi amenísima grazas a Mabel, por eso de Yolanda, ilustrada, e ademais que nos permitiu ver, rever cousas emocionantes e acceder a outras que non coñecíamos. Se non nos importa, e un pouco por respeto a segunda parte da mañá, vais a máis de análise, onde hai compañeras que teñen cousas importantes que dicir, vamos a hacer un descanso de 5 minutos para... Hai unha máquina de café no fondo do corredor, que os baños están a baixa, e despois vamos ver un pouco o material documental que preparou María Mariño, que a técnica dos cuadernos de la cultura, que vai estar a partir de agora todo o mundo na página web, que, bueno, que é realmente para a posteridade, é unha vez primeira para a posteridade, un traballo extraordinario. Entón, se vos parece, que pasamos un pouco esta pausa e en 5 minutos. As poucas actrices, en un segundo plano, ao fondo e distribuídas por todo o escenario arredor do conxunto de homes descritos anteriormente, aparecen unha gran cantidade de mulleres, a maioría xoves, que desempeñan diferentes funcións. Moitas actrices, algunhas directoras, poucas dramaturgas e autoras,
menos escenógrafas e deseñadoras de iluminación, unha presa de axudantes a xuntas, de sastrería e maquillaxe, algunha distribuidora, xestora cultural e axudante de dirección. Esta é unha imaxe que nos podemos atopar con bastante frecuencia se observamos con atención a escena contemporánea actual. Este é o panorama das artes escénicas a día de hoxe, segundo Isabel Veiga, actriz e investigadora teatral, que describe no seu texto Mujeres desenfocadas, desequilibrios de género nas artes escénicas, nun informe do Ministerio de Mulleres sobre mulleres e cultura e políticas de igualdade. Sobre as mulleres e os enfoques e desenfoques nas artes escénicas pode verse este documento e tamén, polo que respecta ás artes escénicas en Galicia, o informe As artes escénicas en Galicia, situación e perspectivas da sección de música e artes escénicas do Consello da Cultura Galega, recentemente feito. O que hoxe nos convoca aquí, precisamente, xira alrededor das mulleres nas artes escénicas en Galicia. A Comisión de Igualdade concibe esta xornada como un espazo de visibilización, de transmisión de coñecimento, de reflexión e debate, xuntamente coa elaboración dunha cartografía para o álbum de mulleres, o noso punto de documentación digital e que tamén será hoxe presentado. No álbum de mulleres están recollidas as biobibliografías de mulleres pioneiras e sobranceiras do ámbito das artes escénicas. Amparo Albajar, Josefina Blanco, María Casares, María Boga, Maruxa Villanueva, Abella Otero ou Marisa Vilar de Francos, que fixo algunhas incursións. E, como non, Marisa Soto, quen crea con Rosa Álvarez e Mabel Rivera unha compañía teatral. A censura debátese sobre se é a cabeza ou a sensibilidade, a emoción individual do actor o que debe intervir, se é algo aprendido con esforzo ou con traballo, se é froito do xenio e da inspiración do momento dun individuo, se hai que buscar o natural ou non. Pénsase sobre a arquitectura do escenario, sobre a relación con e a formación dos espectadores. En definitiva, os problemas que suscita un novo imaginario e as comediantes no centro do mesmo. Para Rousseau, nada de teatro, nen tragedias, nen comedias, nunha sociedade corrompida e corrupta. As mulleres no escenario son a súa exemplificación, a do artificio, as malas artes, que levan a que os xoves confundan a vida co escenario. Ou, defendendo o teatro, podemos ver os consellos de Diderot a Mademoiselle Jodin, actriz, tras soster que sería ridículo propor a unha muller de teatro a moral das capuchinas do Marais, dille: con una actitud honesta, decente, reservada, con el lenguaje de una joven educada, aparta uno de sí todas esas familiaridades insultantes que la opinión, por desgracia demasiado bien fundada que se tiene de una comediante, no deja casi nunca de invocar, sobre todo por parte de estúpidos y gentes maleducadas que no escasean en ningún lugar del mundo. Haceos la reputación de una criatura buena y honrada. Quiero, por supuesto, que os aplaudan, pero aún preferiría que presintiesen que estáis destinada a otra cosa que a subir a un tablado, y que sin saber con exactitud la serie de sucesos penosos que os ha llevado a ellos, os compadeciese. Tampouco ten que extrañarnos que Mademoiselle Jodin, ao abandonar os escenarios con 33 anos, comence en París unha nova vida como filósofe e ardente feminista, dirixíndose pouco antes de morrer, en 1790, á Asamblea Nacional da Revolución para apoiar a participación das mulleres no corpo legislativo baixo o nosoutras tamén somos cidadáns. Se miramos de novo a apertura do telón co que comenzamos, temos en boa medida os problemas que nos preocupan nun momento de profunda crise, de generalización da precariedade, das novas tecnoloxías, quizás ante o xurdir dun novo imaginario. Outra volta, pois, para pensar e debater sobre as artes escénicas, as escénicas e a democracia, na conformación e formación dunha cidadanía plural e democrática. E as mulleres, unha vez máis no centro, agora con voz propia. Ao longo do día e a través das distintas sesións da xornada, teremos oportunidade de ir fiando e desenfiando estas e outras cuestións que poidan xurdir desde o achegamento a trayectoria vital e profesional de Mabel Rivera, desde a reflexión e tamén por descontado das emocións, das lembranzas e da esperanza. Isto podería aplicarse
non só o teatro, sino o resto das artes escénicas e musicais. As reflexións serían igualmente válidas. A Comisión de Igualdade agarda que sexe un día alegre e productivo, agradecendo moi especialmente a Mabel Rivera que comparta hoxe con nós as súas experiencias e vivencias. Tamén a Comisión de Igualdade ten que facer constar o seu agradecimento a parte da técnica do Consello María Mariño, as coordinadoras da xornada Ima López Silva e Dolores Vilavedra e aquelas diferentes entidades e persoas externas ao Consello da Cultura Galega que colaboraron na cartografía. Vou a citalas para que quede constancia. Mabel Rivera, Francisco Oti, Gonzalo Rodríguez, Compañía de Radio e Televisión de Galicia, Centro Dramático Galego, Mediaset, Actúa, Revista Cultural da AISGE, Compostelán, Festa da Palabra Silenciada, Grial, Revista Galega de Cultura, Revista da Academia Galega do Audiovisual, diariodeferrol.com, Faro de Vigo. No caso de Mabel Rivera, achámonos ante unha figura indispensable para dar conta da conformación das artes escénicas en Galiza, para chegármonos a máis de 30 anos da nosa historia recente, da man dunha das súas máis activas protagonistas e pertencente a ese grupo de mulleres valentes. Non se trata, e sempre o sublinhamos, dunha homenaxe no formato usual, por máis que a trayectoria profesional de Mabel Rivera sobradamente o merece. Diríamos que o que nos ocupa e preocupa é o papel, o lugar das artes escénicas nunha sociedade democrática, na formación e conformación dunha cidadanía plural e democrática, e iso é impensable, imposible, sen as mulleres. En Grecia, ábrese o telón, é sabido. O teatro xorde e ten un gran esplendor ca democracia ateniense. En particular, a traxedia está estreitamente unida á novidade da cidade democrática, como nos din os seus estudosos. Non obstante, as mulleres están excluídas da autoría e da representación. Son as máscaras as que aparecen en escena. Así mesmo, están excluídas da vida política da polis democrática. Non son cidadáns. Mentres que, iso sí, os textos están inzados de ficcións e pretextos que sustancian as representacións da alteridade do plenamente humano, amosando a esencia e os perigos do genus guinaicó femenino. O telón volta a abrirse no ilustrado século XVIII. As comedias e outros xéneros menores van tomar o primeiro plano. En Francia, o teatro consegue, en palabras de Mauro Armiño, na súa introdución á paradoxa sobre o comediante Cartas a dúas actrices, de Diderot, un estatuto de manía privilexiada por enriba do resto das artes. Para uns ilustrados será un asunto de reflexión moral, para outros sinala un exercicio literario. Alambert, Rousseau, Voltaire, Sade e, de novo, as mulleres, as actrices agora en escena. Loítase contra Bos días. Imos comenzar a xornada que a Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega dedícalle este ano a Mabel Rivera. Ten a palabra, en primeiro lugar, María Xosé Agra Romero, coordinadora da Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega. Bos días en esta mañán chuviosa e disculpas por ter esta demora por razóns dos medios. E imos comenzar esta xornada Mabel Rivera Escénicas cando se cumpre un lustro do inicio dunha actividade como esta da Comisión de Igualdade que ten por obxectivo fundamental dar a coñecer e difundir o traballo e as achegas das mulleres aos diferentes sectores da cultura galega. Hai que ver que asiña pasa o tempo para unhas cousas, malia para outras a lentitude roza mesmo o aborrecemento. Hoxe tocalle as artes escénicas, tendo como centro a Mabel Rivera, que está aquí con nós na súa
vida tan atarefada, temos que agradecerllo e que nos produce unha imensa alegría e a quen damos a nosa especial benvida, así como a todos os relatores e relatoras que participarán en esta sesión. Ábrese o telón. No centro do escenario, en primeiro plano, atopamos un director. Ao seu carón, pola dereita, un dramaturgo, un autor, un escenógrafo. Pola esquerda, sitúanse un deseñador de vestiario, un deseñador de iluminación, un produtor, un distribuidor. Xusto detrás, no centro, atopamos un número importante de actores, varóns, acompañados dun